Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. Titorial do xogo de mesa A Cabana. O día estivera desapacible. A chuvia, o frío, a humidade facían que a exploración do manglar fose cada vez máis complexa. Ao cabo de varias horas camiñando, o grupo de exploración estaba perdido. A noite ia chegando e cumpría facer unha cabana o máis rápido posible para que os illase da auga e que aguantase enteira toda a noite. Pois non eran poucos os perigos que ali había. O xogo da cabana consiste en facer unha serie de torres segundo as indicacións que aparecen nas cartas o máis rápido posible. Para iso, repártense as pezas entre os xogadores. É un xogo que poden xogar ata 4 persoas. Cada unha delas recibe un lote de 6 pezas, de cores diferentes. Logo, ponse unha carta na mesa e cómpre facer a torre que aparece na carta. A bonequiña que aparece en baixo indica que esa é a parte de baixo da carta. Se algunha aparecese do revés, sabemos que a torre, neste caso, é así, co rosa abaixo. Faise a torre, poñendo o rosa abaixo, o amarelo arriba, o verde, e dáselle o timbre. Quen primeiro lle dé o timbre, se a torre está ben e non cae, gaña a carta. A este xogo, ademais, pódese xogar con diferentes niveis. No caso de que xogue unha persoa máis pequena ou con menos habilidades que outra, pódense separar as cartas segundo eses niveis. As máis sinxeliñas son as que teñen a franxa azul a un lado, que teñen 3 pezas. Logo están as verdes, que teñen 4 pezas, as laranxas, que teñen 5 pezas, e as violetas, que teñen todas as pezas. E ademais, dentro de cada nivel, atopamos cartas que non teñen cor. Nelas, compre fixarse na forma da peza, porque non nos din de que cor son cada unha delas. De querer xogar con niveis separados, faríase un monte coa cor que se queira, coas verdes, coas azuis, coas laranxas, coas violetas, e outro monte co outro nivel que se queira. Pouquiño a pouco, cando se vai dominando un nivel sinxeliño, pódese introducindo outras. E así é como se xoga o xogo da cabana.